outra mellora que se podría facer, tío. Por exemplo, bueno, entendemos o ajedrez como xogo de mesa. Eso hai que... Hai unha mesa, sí. Hai unha mesa. Hai unha mesa, sabes que dicir. Entonces, por que eso é un xogo competitivo? Tómalo como deporte e non toma como deporte outros xogos de mesa. Por que Totalmente. as categories non están nas Olimpiadas? Sabes, por que non xuntas a xente de todos os países? Entendo que vai ser moi difícil xuntar a mellor a gen de China con non sei que e dicirlle que empece pola B sabores de helado, sabes? Igual, pillas a un chino de a gen de Angola e aí hai un pouco de lío, pero joder, tío, que se todo poñerse. Favorecería o entendimento entre as nacións, entre as linguas. Totalmente, e crearías unha de chollo criminal entre os traductores, non? Entre traductores, sí, en plan... Habría aí, sí, en plan... ¿Cómo traduzo esto? Como traduzo sabor de turrón en chino para que sea cunha vez? Claro. Igual molaría tamén, por exemplo, o Risk, que comentamos, que é un xogo así bélico para relaxar, aliviar tensións internacionais, xeopolíticas. Joder, tío. Que Estados Unidos está mosca con Irán por non sei que sancións de enerxía nuclear e tal e cual. Unha partidiña de Risk aí. Joder, Israel-Palestina a un Risk, tío. Xa está, tío. Solucionamos o tema, joder, sabes? Totalmente. Otegui, Espinosa los Monteros. Bueno, hay que unir.